Imos comezar para axustarnos a horario. Moi benvidas todas as persoas que estades aquí a acompañarnos. En especial, unha benvida cariñosa, porque non, da Academia, tanto a Natividade como a Jacobo, que xa son estas terceiras jornadas parte cómplice da realización delas. Voulle dar primeiro paso e voz posto a Natividade coa nosa calurosa benvida. Bo día a todos e a todas. Bueno, pois moitas gracias por este acollemento. Para min, como sempre, é unha honra, un privilexio, unha alegría estar aquí con todas vos para darvos a benvida a estas terceiras xornadas da Academia Galega de Teatro, que nesta ocasión leva por título O Teatro Sociedade na procura dun público posible. En primeiro lugar, quero agradecer á Academia Galega de Teatro este convite para participar nesta inauguración deste encontro. Agradecer tamén o voso traballo incansable, pola vosa capacidade de reflexión colectiva e por toda esa aposta decidida de facer do teatro unha ferramenta viva, social e, sobre todo, transformadora. O teatro sempre fai de espello da sociedade, é un espazo onde nos vemos, onde nos escoitamos, onde nos sentimos e tamén onde nos emocionamos. E tamén é esa arte, como ben decides, que precisa público para existir. Se alguén ao outro lado, esta magia pois non acontecería. Por iso me parece tan importante tamén o tema destas xornadas na procura dun público posible, porque o público non é unha masa anónima, sino son persoas diversas, con intereses diversos, con inquedanzas, con tempos e vidas distintas. E conseguir que este público se achegue ao teatro e se sinta parte del é unha tarefa que nos implica a todas as creadoras, a todos os espazos, as institucións, as administracións e tamén o público mesmo. Dende a Deputación da Coruña temos moi claro que a cultura non é un luxo, senón un dereito. E por iso apoiamos espacios como este que serven para pensar xuntas como chegar máis lonxe, como conectar mellor e como facer do teatro galego que sexa cada vez máis vivo, máis próximo e tamén máis noso. E por iso é tan pertinente este debate que poñedes nestes días. Esas preguntas como interpelan a todas as partes do sistema cultural, as creadoras, creadores, compañías, programadores, administracións públicas, porque todas e todos temos unha responsabilidade compartida, que é a de garantir o acceso á cultura, a de fomentar a participación e de ampliar públicos e, sobre todo, a de escoitar. En este sentido, quero subliñar o valor destas xornadas como ese espazo de pensamento, de encontro e, sobre todo, de diálogo horizontal. E aquí, que estades profesionales da escena, da xestión cultural, da investigación, da comunicación, voces diversas que se achegarán miradas complementarias, pero unidas por un mismo obxectivo: facer medrar o teatro galego, facelo máis forte, máis accesible e tamén máis conectado á sociedade. Remato reiterando o compromiso da Deputación da Área de Cultura da Coruña cas artes escénicas e co conxunto da cultura galega. Sabemos que sin cultura non hai cidadanía plena e sabemos tamén que sin público non hai teatro posible. Por iso, estas xornadas non son necesarias, son imprescindibles. Deixo-vos que disfrutedes destas xornadas e sexan fructíferas, inspiradoras e cheas de complicidade. Moitas gracias e moito teatro. A continuación, cedolle a palabra a Jacobo Sánchez. Benvido. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Para a Xunta de Galicia resulta moi estimulante a continuidade de espacios de reflexión e encontro alrededor do sector das artes escénicas. Procede aquí, ademais, no Pazo de Mariñencio, que é algo moi aceitado, por canto é un espazo que convida ao illamento, a reflexión calma, a pararse a pensar de onde estamos, co cal nos parece que é un sitio perfectamente aceitado. Esta actividade, o apoio a esta actividade vai dense encadrado no apoio ás liñas e as actividades que desenvolven as distintas asociacións en todos os ámbitos e que apoiamos
desde a Xunta de Galicia. Neste caso, apoiamos no ámbito das artes escénicas actividades da escena galega, da Asociación de Actores, da Asociación de Circo e, por suposto, esta que hoxe nos reúne. Neste contexto, o traballo da Academia Galega de Teatro, a súa presidenta á fronte, é un ámbito moi importante por tanto a aqueles que temos responsabilidades na definición de políticas tamén nos chegan a conclusión e as temos en conta para as nosas programas e actividades de deseño de futuro do sector. Neste sentido, o tema que se trata da creación e fidelización de públicos é fundamental para todos os que temos algo que decir neste sector. Por suposto, para vos como compañías, no momento da creación, sempre hai que pensar no público, os programadores, aqueles que teñen a responsabilidade da mediación entre os que creades e aqueles que son receptores, pensar no público no momento de das programacións e, por suposto, los como unha parte do sector que deseña políticas para o fomento da actividade, tamén temos que pensar no público. Por a miña parte, quero darlle as grazas, por suposto, a Academia Galega de Teatro por a alineación desta actividade, facelo tamén coa Deputación de Coruña, pois é algo que non por habitual deixa de ser algo que agradezamos tamén, sentímonos moi cómodos traballando con eles, son moitas as actividades que desenvolvemos juntos. Nati e eu temos a oportunidade de presentar moitos programas tanto no ámbito escénico como no resto de actividades culturais e, por suposto, a todos os que ides participar de unha forma desinteresada. Ademais, veso aquí moitas caras coñecidas, xente moi relevante no sector, que tedes moito que decir e que seguro que estes momentos como decía, de reflexión queda, de momentos con as aportacións que cada un dos fagades aos outros, pois seguro que esas conclusións que sempre despois a Academia me pasa, de que eu leo con calma, pois seguro que serán moi interesantes e que a todos nos farán. Falo dos tres ámbitos que comentaba antes, tanto compañías como programadores, como neste caso a Xunta de Galicia, pois pararnos un pouco nas cousas que facemos, reflexionar e seguro que a todos nos van facer cambiar algunhas dinámicas que temos asumidas como normais, pero estes espazos de reflexión sei o que consiguen. De cousas que dábamos por feitas, pues nos preguntemos se son correctas ou non e, nese caso, tomar decisións de continuar ou cambiar o paso. Así que, dándovos as grazas a todos por esta organización, por esta participación, desexar que sexa moi productiva esta xornada e, como sempre, manifestar o compromiso da Xunta de Galicia con estas jornadas e con todas as actividades que desde a Academia Galega de Teatro nos apoian. Sí. É o momento de ser ben nacida como representante da Academia, é dicir, agradecida sempre, por suposto, a Diputación, agradecida a Xunta de Galicia, e agradecida ao persoal do Pazo de Mariñán que nos trata sempre tan ben e que nos fai posible uns espazos moi cómodos para traballarmos, para reflexionarmos, para comunicarmos, sobre todo. Porque a comunicación que procura a Academia Galega de Teatro desde a súa creación é unha comunicación, como ben decía, na actividade horizontal. Aquí non hai confrontacións, poderá haber confrontacións despois que entreguemos as conclusións e digamos, mira, esta conclusión se leva repetindo 10 anos, algo haberá que facer. Pero eso virá cando teña que ver. O interesante é a vosa xenerosidade por cederdes o voso tempo e desde logo ao voso talento e ao voso pensamento e a vosa sensibilidade tamén. Hasta agora as xornadas, ben, sempre tiñan un matiz un pouco desta toma de contacto desde un novo paradigma de comunicarnos entre nós, recoñecendo que tanto administracións como técnicos de cultura como creadores temos que buscar un espazo de diálogo sin confrontación,
para ser posible logo confrontarmonos dunha maneira moito máis constructiva e moito máis enriquecedora sobre todo para o país. Desde logo na Academia consideramos a cultura como un dereito e recoñecemos que as persoas que traballamos na cultura temos esa responsabilidade. A responsabilidade de garantir un dereito para a poboación. E sempre eu creo que desde que o teatro naceu a grande preocupación era como non ser irrelevante, como incidimos na sociedade e como os públicos reciben ese legado que nos transmitimos, que é a cultura, que é o teatro, que pode cambiar as sociedades, por suposto, ás veces por iso non convén cambiar políticas, porque cambiar pensamentos pode ser perigoso. En fin, todas estas cousas que vamos debatindo. Eu estou moi feliz nestas terceiras xornadas por dous motivos. Por incidir directamente en creación e públicos. Creo que xa lle tocaba, porque, bueno, falamos ás veces moito máis dos problemas do día a día e aquí podemos falar de cousas un pouco máis íntimas que teñen que ver con como nos enfrontamos como individuos á nosa responsabilidade, a esta responsabilidade de garantir un dereito. E a segunda é porque, bueno, parte da directiva está de saída, porque por estatutos só podemos estar 2 legislaturas, ou seja, 8 anos, que xa lle chega. Entón, as seguintes xornadas, que espero, por suposto, que se celebren ás 4, ás 5, ás 6 e hasta onde cheguemos, estarei aí moito máis relaxada, tomando notas, escoitándovos, debatir e expoñer cousas tan brillantes como sempre. As conclusións deste ano serán aínda mellor se cabe que as de anos anteriores. Esa é a miña confianza e por iso facemos as cousas, por suposto. Entón, son unha muller agradecida, son unha muller feliz, que máis podemos facer? Unha foto para conmemorar este momento, así que moitísimas grazas, como sempre, e se vos parece vamos deixar memoria de algo que espero que sexa moi relevante. Moitas grazas.